En las playas de Galicia el agua está subiendo o está bajando. Durante un día sube 2 veces hasta llegar a la pleamar y baja otras 2 veces hasta alcanzar la bajamar. Además, ahora mismo el agua está subiendo y está bajando más debido a que tenemos mareas vivas. Por si fuera poco, en esta época del año está subiendo y bajando mucho más debido al equinoccio. Son las llamadas mareas equinociales. Aquí en Galicia se las conocen como mareas lagarteiras. Enseguida les explicamos por qué se producen y además queremos responder a una última cuestión. ¿Por qué no hay mareas en el mar Mediterráneo? En Galicia hemos crecido observando cómo el agua sube y baja. Las mareas son para nosotros algo cotidiano. Y quizá por ello no hemos caído en la cuenta de que en realidad son un fenómeno de la naturaleza realmente complejo en el que influyen muchos factores como la morfología del fondo del mar y de las costas, pero sobre todo nuestra vecina, la Luna. O gran problema é que ese tirón gravitatorio da Lúa realmente é bastante pequeno, solamente deixa subir a auga pois 1 ou 2 centímetros. Eso determina por qué no existen en todos los mares de la Tierra, por ejemplo, en el Mediterráneo. No Mediterráneo non hai mareas, en realidade, polo mesmo motivo que non hai mareas nunha laguna, porque aí o único que estamos sentindo é ese tirón gravitatorio da Lúa que non é suficiente para provocar desequilibrios de máis de 1 metro. Non é así no Atlántico, por exemplo, onde o tirón gravitatorio da Lúa se sinte dun xeito diferente nunha zona ou noutra, é unha cuenca moito máis amplia e iso provoca un pequeno desequilibrio. Para cubrir ese desequilibrio, a natureza tende a equilibrarse, polo tanto, o que está é circulando unha onda. Hai un punto no centro do Atlántico que se chama un punto anfidrómico e ao redor del circula unha onda que é a que provoca a marea. É unha onda que técnicamente se chama unha onda de Kelvin e ao topar a costa eso fai que se levante o nivel do mar. Se un está en alta mar realmente non hai mareas, non existe ese concepto, non se notan, solamente se nota na costa. En Galicia esa onda va barriendo todo el litoral desde Aguarda hasta Ribadeo. Esto explica por qué la marea alta y la baja no se producen al mismo tiempo en toda la comunidad. Además, 2 veces al mes, coincidiendo con la alineación Tierra-Sol-Luna, el agua sube y baja de forma más intensa, originando las mareas vivas. Estamos falando da Lúa como precursor das mareas, pero en realidade, como dicía, é un fenómeno máis complexo, porque a Terra non solamente ten a Lúa como tirón gravitatorio, senón que ademais temos o Sol aí, que, ainda que está moi lonxe, ten moita máis masa, e, polo tanto, tamén ten un tirón gravitatorio. Entón, cando a Lúa e o Sol están tirando ao mesmo tempo, pois vanse a dar as mareas vivas, que é cando ese tirón gravitatorio vai a ser máis alto, ese desequilibrio entre unhas zonas do Atlántico e outros, pois tamén vai a ser máis forte. Isto sucede en lúa chea ou lúa nova. Pero estos días, coincidiendo con el equinoccio, el agua asciende y desciende todavía más. Son las llamadas mareas equinociales. En muchas zonas de Galicia también se denominan mareas lagarteiras. E isto é porque, bueno, ademais de estar aliñados, están no mesmo plano, precisamente pola definición do equinoccio, cando o plano da eclíptica coincide co plano do ecuador terrestre, aí está tamén a Lúa e, polo tanto, bueno, pois está todo no mesmo plano e o tirón gravitatorio pois é máis intenso. Pode haber máis de 4 metros de diferencia entre as mareas máis altas e as mareas máis baixas. Non solamente se trata de que a marea suba moito, sino que tamén baixa moitísimo. Isto, por exemplo, é algo que as persoas que se dedican ao marisqueo a pé pois coñecen moi ben e todos os días consultan as mareas para saber ata onde poden chegar e a onde poden ir a mariscar cada día. Terminamos con una cita del gran Isaac Newton, el primer científico que ofreció una explicación al fenómeno de las mareas. Si ha hecho descubrimientos invaluables, ha sido más por tener paciencia que cualquier otro talento.